Bueno, entón, se vos parece, dicíamos, bueno, bo día a todos e a todas, darvos as gracias por a existencia a esta roda de prensa, pedir desculpas polo incómodo do lugar, e, bueno, a razón de estarmos aquí é para dar conta dos acordos unánimes que chegamos o sábado as organizacións sindicais que temos representación no ensino na Galiza, non? Como consecuencia das medidas da ruptura unilateral que a Consellería de Educación ven de facer do acordo que tiñamos asinado no ano 2008, non? Sin lugar a dúbidas, pensamos, perdón, 2007, a hora de chegarmos a acordos, como decía antes, foron acordos unánimes, e, por decir de alguma maneira, a primeira parte das mobilizacións que imos levar a cabo de non estar disposta a Consellería a retirar pois esa proposta que realmente vai en contra do que é a defensa do ensino público e vai tamén en contra das conquistas que logramos como profesores e profesoras. Os acordos que tomamos foi, primeiro mañán, levar a cabo unha concentración de delegados e delegadas diante da Consellería de Educación de 10 a partir das 10 da mañán, coincidindo coa reunión da mesa sectorial. Ao mesmo tempo, habrá un paro de media hora en todos os centros do ensino da Galicia de infantil e primaria. Así mesmo, tamén acordamos ter unha posición única, unitaria, en relación con pedir a retirada da orde que prevé aumentar o noso horario lectivo e que prevé tamén, como sabedes, pois que fagamos funcións e asumir responsabilidades que non nos son propias como profesorado, que é a custodia do alumnado á espera desde que chega o transporte escolar hasta que se inician as clases, ou ben desde que rematan as clases hasta que colle o autobús para ir para casa, non? Entón, é un acordo unánime que evidentemente pedir a retirada desta proposta, desta orden, do contrario, pois miraremos tamén as accións a prender na propia mesa. Así mesmo, acordamos que os centros escolares saquen resolución dos claustros de profesores dos consellos escolares e tamén sacar resolucións de xuntas de persoal. Acordamos tamén levar a cabo unha mobilización en Compostela, unha manifestación en Compostela o día 28 de xuño desde as 11:30 compartida das 11:30 do Toral hasta San Cayetano. Así mesmo tamén acordamos ter unha reunión, solicitar unha reunión cos grupos parlamentares para trasladarlle as nosas propostas, non? E é vontade de todas as organizacións sindicais de fixar un calendario de folgas para o vindeiro curso. Como sabedes, a Consellería de Educación intencionadamente fixo pública esta proposta nun período que saben que de levar a cabo a folga única e exclusivamente para o que serviría sería para descontarnos e non sería ningún tipo de medida mobilizadora, ningún tipo de medida de rexeitamento, xa que hai que solicitala con 10 días e, como todo o mundo sabedes, pois desde o 16 ao 10 días pasan a ser 26 e, polo tanto, xa non son días lectivos. Esas son as cuestións que onte, como decía, acordamos de maneira unánime e tamén vontade firme, como decía antes, de evidentemente ampliar este calendario de mobilizacións se a Consellería non se aven a retirar esta proposta. E así mesmo é vontade tamén unánime das organizacións sindicais, como decía antes, de facer un calendario de folga para o próximo curso. E con relación a como valoramos isto xa desde a perspectiva da CIGA Ensino esta proposta, temos que dicir que evidentemente estamos ante a medida máis regresiva, a medida máis involucionista e a medida máis antidemocrática que recorde o ensino na Galiza. E dicimos isto porque parte da rotura unilateral por parte dunha administración dun acordo que tiñamos asinado as organizacións sindicais. Pero estamos tamén ante unha proposta que realmente o que pretende a Consellería é, de alguna maneira, eliminar máis de 100 postos de traballo no ensino. Haberá aproximadamente
pois 1000 profesores menos para o curso que ven. Vai impedir realizar diferentes actividades, desenvolver diferentes programas, diferentes dinamizacións, apoio educativo, etc. Pero vai ser, sin lugar a dúbidas, vai supor un detrimento no que é a calidade do ensino e non vai poder facer frente o sistema educativo público galego ao fracaso escolar. Realmente estamos ante unha proposta que, como dicía antes, ten como obxectivo claro deteriorar o ensino público e poñelo cada día máis na picota e levar a cabo unhas posicións do seu desmantelamento. Pero temos que dicir que realmente esta prohibición obriga o profesorado a realizar funcións que non nos son propias, responsabilidades que tampouco nos corresponden e que na custodia dos nenos e nenas e que mesmamente vai ter consecuencias na nosa responsabilidade civil. Pero estamos, sin lugar a dúbidas, ante unha proposta tamén que pretende emitir unha mensaxe cara á opinión pública que a función docente, o profesorado, é un traballo sin importancia, é un traballo que non hai que valorar na medida que o desprestixio está na base tamén desta proposta que fai a Consellería de Educación, sin termos en conta a grande importancia que ten a docencia para o futuro dunha sociedade. E tamén temos que dicir que nós, cando rexeitamos esta ruptura dun acordo que tiñamos, está baseado fundamentalmente, como sabedes, en que se nos incrementa o horario lectivo, non a xornada laboral, que é de 37 horas e media, o horario lectivo que nos vai impedir, como dicía antes, levar a cabo unha serie de funcións, de programas, de proxectos, pero que tamén, e non debemos esqueceros que estamos a traballar dun traballo que significa unha gran intensidade, que significa, sin lugar a dúbidas, un gran compromiso, unha gran constancia e leva consigo, polo tanto, un cansancio importante. Somente decir que, de alguna maneira, estamos ante un conselleiro de Educación que, desde o noso punto de vista, está facendo os boletos todos para ter o calificativo desde o instructor do ensino público e enemigo do profesorado galego. O mellor que pode facer, realmente o único servicio que pode facer ao ensino na Galiza e que lle pode facer, polo tanto, tamén a función docente é que dimita, porque desde que iniciou o seu mandato hasta o día de hoxe tuvo como eixes de actuación o desprestixio do profesorado e tuvo como eixes de actuación realmente a destrucción do ensino público e en favor do ensino privado concertado. Nós temos que dicir que é vontade de todo o profesorado, é vontade de todas as organizacións sindicais de non parar a mobilización hasta que realmente se retire esta agresión sin precedentes ao ensino e ao profesorado. Do contrario, o señor conselleiro ten que saber que nós non imos parar a mobilización e temos a certeza que máis cedo que a tarde esta batalla ímola gallar porque temos a razón da nosa parte. E nada máis, moitas grazas, eu paso a palabra ás outras organizacións sindicais.